Eu son agricultora desde o ano 2010 e, bueno, de empezar con 10.000 metros, pois chegamos a ter ahora 13.000 baixo cuberta e sobre unha hectárea media en exterior. O mellor do meu traballo é a libertad de horarios. Sei que teño que vir todos os días, pero podo ter esa libertad de decir, pois, hoxe pola mañá non podo ir, non tens que pedirle a nadie ese tempo. O peor do meu traballo son as horas que tens que dedicarle. Como todo traballo, ten o seu esforzo. Penso que aínda non está moi valorado tanto a agricultura como o resto de traballos que nos dá de comer. A mí encanta o meu traballo, eu non cambio o meu traballo. A parte, gústame, a mí gústame o campo.